Conmemoramos o 8 e o 10 de marzo porque estas datas nos pertencen. Son a representación da loita das traballadoras e traballadores para cuestións básicas como xornada, descanso, salario, representación, para que fosen dereitos incontestáveis. E posto que falamos de conflictividade e mobilización, non podo deixar pasar a ocasión de falar de dous movimentos mobilizadores que se deron ou se están a dar nos últimos meses e que poden exemplificar o que hoxe queremos poñer en valor. O primeiro é a loita que están a levar a cabo as pensionistas, xubiladas e xubilados galegos, como puidemos ver onte mesmo nas numerosas e concorridas mobilizacións convocadas pola CIGA, exemplo de como, ante os ataques do capital e do neoliberalismo, a loita é a única resposta posible. O outro conflito que quería referirme, claro está, é a folga de mulleres que tivo lugar o pasado 8 de marzo. Falamos dunha data que é conmemoración da loita. Unha loita que supuxo consecuencias graves para moitas mulleres que nela participaron e que nos últimos tempos vimos como villa sendo desvirtuada, desvestíndoa do seu componente de clase e pasando a ser unha data mesmo festiva. No 1918, centos e centos de mulleres marcharon en manifestacións polas rúas de Ferrol e da Coruña, asaltando os peiraos, as loxas, os almacéns, requisando e repartindo os alimentos incautados, impedindo a saída do peixe para España, amosando a súa capacidade de autoorganización, constituindo todo un exemplo de auténtica loita de clases contra a represión e na defensa dunha vida digna que foi por completo censurada neste colonizado país que prefire ter como referentes sucesos neoyorquinos antes que a loita galega. Un século despois, as rúas de Galiza enchéronse de mulleres novas, de mulleres maiores, de mediana idade, de estudantes, de asalariadas, de xubiladas, que tinxiron de lila, de reivindicación e de loita as rúas de Vigo o pasado día 4, como antesala do que sucedería o día 8, desbordando todas as previsións e facendo da xornada un día inesquecible para as galegas e para o feminismo deste país. A loita das traballadoras de Berska, na provincia de Pontevedra, as cales protagonizaron un conflito único non só na Galiza, non só no Estado español, senón único no mundo. Unhas compañeiras que, como veremos, estiveron 9 días en folga indefinida até lograr un acordo coa dirección da empresa e rematar así coa discriminación salarial e ao tempo incorporando todas aquelas medidas sociais do resto do persoal de outras provincias relativas a vacacións, a permisos, a excedencias, tempo de descanso, lactación, conciliación familiar, incapacidade permanente e avanzando, por tanto, na equiparación salarial. Bueno, pois, eu nada máis que dar as gracias a todos, que, a ver, foi un orgullo conseguir isto, da man das miñas compañeiras, sobre todo, de Rocío e de Rebeca, das nosas asesoras, tanto Diana como Transi como Marta, que non pode estar. Bueno, eu persoalmente, pois, tamén a xente da Federación de Vigo, a Tomás, a Ana, a Xusto, e bueno, a toda a xente que nos estuvo apoiando, que moitas gracias. E a todas as nosas compañeiras das tendas, claro. Plantarlle cara a Inditex. Non é doado porque é un xigante, é unha multinacional, e tiveron a valentía de plantar cara, de non conformarse e de non consentir estar discriminadas, e non considerar que ter un traballo digno e ter un salario digno sexa un privilexio, senón que é un dereito. E o conseguimos mediante unha folga, o que aprendimos durante todo este conflicto é que os dereitos sí que se conquistan loitando. Gracias. Quero facer tres agradecementos aos cales sin eles esta loita non houbera sido posible. Primeiro de todos, as miñas compañeiras, a cada unha das mulleres loitadoras das plantillas de Berska Pontevedra, porque sen a súa valentía e unión isto non houbera sido posible. En segundo lugar, a Diana, Transi e Marta, a Roberto tamén, que por aí tamén foi aí parte fundamental, porque sen seu apoio, tanto físico como psicolóxico, foi fundamental nesta loita. Gracias a elas, síntome orgullosa de formar parte da CIGA. E terceiro, e non por último, menos importante de todo, todo o contrario, a ti, mamá. Porque cada sorriso despois de longas xornadas onde os medios de comunicación non nos escoitabas, gracias por cada ánimo vades a conseguir cando a todo pintaba moi negro. Hoxe, compañeros e compañeiras, miña nai, miña heroína, está inmiscuída nunha loita moito
máis dura que a que gañamos nós. Hoxe son eu que lle di. Ánimo, mamá, o vamos a conseguir. Gracias por tanto, quérote. Bueno, en nome da Federación de Servizos, como secretaria me toca dar vosas grazas polo apoio no premio, sobre todo tamén polo apoio na loita. Ademais estamos contentas non só porque conseguimos o que queríamos e fixemos ese efecto dominó nas 4 provincias, sino porque polo menos hoxe, a día de hoxe, Amancio é un poquiño menos rico. Gracias a todos. Durante o ano 17 sucederonse importantes e intensos conflitos nun contexto adverso moi condicionado pola reforma laboral, polos recortes sociais e polo retroceso nas liberdades públicas e democráticas. Na Galiza, co Partido Popular con Feixóo á cabeza, vivimos desatados con el na aplicación destas políticas, foi pioneiro en actuacións servís e sumisas en beneficio dun maior enriquecimento do gran capital e actuando dunha forma indolente ante o sufrimento e ante as consecuencias nefastas que laboral e socialmente provocaban o povo galego todas estas políticas. Nesta realidade, desde logo que non é fácil, non foi fácil para a dirección do sindicato escoller o premio do 10 de marzo, e eu creo que era ben que non entendéramos isto como tópico que se di na presentación dos premiados, senón como unha afortunada dificultade que tivemos que demostra, sin dúbida alguna, a capacidade de loita da clase traballadora galega. A folga no sector de viaxeiros e de Galiza, a folga do metal na provincia da Coruña, a loita da plantilla de Leite Celta en Pontedeume, as xornadas de folga dos traballadores das auxiliares de Navantia en Ferrol, a folga da Lonarti en Bases en Porriño, a folga das traballadores de Berasca, como comprobamos na provincia de Pontevedra, dan a medida da intensidade desta loita, pero tamén da capacidade da CIGA de organizar a clase traballadora. Este ano acordamos que o premio 10 de marzo se otorgara aos traballadores e as traballadoras de Ferroatlántica, de C, Dumbría e Centrales Hidroeléctricas. Así como facer unha mención especial á plantilla do 112. Todas estas loitas que mencionamos, pero toda a loita que diariamente fan os afiliados e afiliadas da CIGA nos centros de traballo, entendemos que é o exemplo daquilo que dicía Castelao, de que os verdadeiros heróis son os que se transforman os desexos en realidades e as ideas en feitos. A comezos do ano 16 iniciábase unha loita no 112, tras anuncio da Xunta de Galiza de trasladar aos traballadores e as traballadoras do 112 Emerxencias de Galiza e de Urxencias do 061 da cidade de Santiago de Compostela ao Concello da Estrada. Pero despois de 83 días de folga, duns servicios mínimos abusivos, de mobilizacións de todo tipo, remataba en xullo do 2017 con éxito este conflito. Quero agradecer a toda aquela xente que nos axudou moitísimo durante os 83 días de folga, que foron moi duros, houve momentos moi malos e momentos moi bons. E quero agradecer a todos aqueles colectivos que nos axudaron, bombeiros, técnicos de ambulancia, 061, cidadáns, que colaborastedes no crowdfunding. Quero agradecer a Beni, a Pepe, a Lucía, a Nacho por abrirnos o camiño no sindicato, a Anxo, a Raquel que viña desde Negreira para os nosos piquetes, a Pablo, que viña desde Lalín, a todo o persoal do 112, especialmente a Óscar, que xa non está con nós no 112, pero que é unha parte moi importante, que votamos moitísimo de menos, aos familiares e aos amigos e amigas que nos axudaron para que pudéramos estar aí e dedicarnos ao 100%, ao 120% cada día. Bueno, pois isto é un premio á loita da clase obreira. Non podemos esquecernos que somos clase obreira, que loitamos contra o capital e que, aínda que pareza abstracto, é real. Faise realidade cada vez que limitan os dereitos e as liberdades aos traballadores e traballadoras. Faise realidade cada vez que nos impiden mostrar o noso desacordo co imposto. Faise realidade cada vez que nos negan a capacidade de movilización e de organización.
pero que a movilización e que a organización da clase obreira conseguiremos revertir esta situación. Xa o estamos vendo cada vez que triunfa unha loita. En realidade, a loita do 112 é unha pequena loita, pero que pon o seu gran de area para unha loita máis grande. Entre gran e gran, todas xuntas, imos sementar o camiño da victoria. Saúde e forza a todos e todas, compañeiras. En outubro do 2016 comezaba a loita dunha plantilla que conseguimos sair dos muros da fábrica e chegase a movilizar a unha comarca anteira cunha intensidade sen precedentes que obrigou a alcaldes da comarca e a mesma Xunta de Galiza a ter que asumir, despois de máis de 11 meses e contra a súa vontade, que os ríos son nosos do pobo galego e non de Villarmir e que as nosas centrais non se venden. Durante 10 meses sucedímonos en peches no Concello de Cee, incontables concentracións, marchas, folgas, manifestacións. Foron estes berros que dicía antes, auténticos dunha loita anticolonial e dunha loita pola dignidade dunha comarca, pero dun pobo por extensión, contra os poderes económicos e sindicais, mesmo do UGT Comisións, que acudiron sin dúbida en axuda de Villarmir nun novo intento de afondar na expoliación dos nosos recursos, buscando a venta das centrais hidroeléctricas no río Xallas e Río Grande, segregando as concesións hidroeléctricas das fábricas de ferro e liaxes para seguir aumentando os seus millonarios beneficios, saldar débedas no seu grupo empresarial e afrontar novas inversións especulativas a costa de pôr en risco a continuidade de moitos postos de traballo e da propia existencia das fábricas de Cee e de Dumbría. Agradecerlle aos compañeiros da CIGA na fábrica de xabón que estuveron con nós todo o tempo, a pesar das presións que tuveron na dirección da empresa ali na fábrica de xabón. Quería agradecer tamén aos compañeiros da mina de Serrabal, a Invedra e Boqueixón, tamén con grandes presións, estuveron tamén sempre do noso lado. Os compañeiros dos sindicatos das fábricas francesas, igualmente, que viñeron incluso a unha manifestación grande que tuvemos en Compostela. Por outra banda, quería agradecer tamén especialmente o profesor da Universidade de Coruña, Carlos Eimerich, que nos fixo un informe para a Xunta de Galicia totalmente desinteresado pola súa parte. Logo fixo unhas alegacións que nos valeron para o que nos valeron, que foi darnos a razón aos traballadores e traballadoras da fábrica. E por último, quería agradecer, bueno, os compañeiros aquí de loita do Comité de Empresa, a Rodeiro, Pedro, Manolo, Sergio e Lobo, e os da sección sindical, Plácido e Arón, o a Fernando Castro, que estuvo antes de delegado da sección sindical, e o secretario da Unión Local, que me quedou alá, Xavier Santos. E por último, agradecer o enorme traballo que tuvo neste conflito o noso secretario xeral aquí presente, que se non fora por él isto non sería posible. Rematar agradecendo o meu enorme orgullo de pertenecer a este sindicato. Viva a clase obreira galega. Somos unha central sindical que facemos realidade o lema co que celebramos o noso congreso. Coa CIGA somos máis fortes. Lema que sin dúbida resume a nosa decidida aposta por dotarnos de organización e de capacidade de loita para facer fronte á explotación e ao empobrecimento da clase traballadora galega. En un momento no que corremos o risco de que se consolide unha situación social sin saída, consecuencia do intenso proceso de retroceso das nosas condicións de vida, dos nosos dereitos laborais, dos nosos dereitos sociais e das mesmas liberdades públicas e democráticas. É un retroceso que leva adiante o Partido Popular no Estado Español e na Galiza pola vía directa, pero da que tamén son responsáveis, entendemos nós, as teóricas forzas da esquerda que estánse declarando incapaces de actuar frente a un goberno español que, en minoría no Congreso dos Diputados, mantén con mão de ferro estas políticas.
Por iso mesmo, tamén, cando no Congreso, no relatorio de organización, resolvíamos que o sindicato é poder, é o que estamos querendo demostrar tamén con estes premios, e é un chamado a que sexa unha necesidade real, diaria, como demostra a historia, de que o sindicato é fonte de conquistas da clase traballadora frente ao poder político e frente ao poder económico. Con este acto de hoxe, tamén nos reafirmamos no que somos nós, no que somos a CIGA, expresión da clase traballadora galega que ten vontade firme de continuar o longo proceso histórico de construir ferramentas que desta autoorganización do pobo galego rachemos o poder do capital e camiñemos á conquista dunha Galiza ceibe e sen explotación. E neste momento pasa porque conquistemos un dereito tan básico como é de vivir e traballar na nosa terra, combatindo a reforma laboral, a reforma da negociación colectiva, a das reformas que empobrecen as nosas pensións e desmantelan o sistema público de pensións, a das privatizacións da sanidade pública, a da dura realidade do asentamento en máis centros de traballo dos baixos salarios e da precariedade e da pobreza laboral, pero tamén pasa por poñer fin, a través da nosa loita, a unha interminable emigración, ao desmantelamento do noso tecido productivo, industrial, ao aprofundamento da expoliación e depredación dos nosos recursos naturais, das nosas materias primas e dos nosos aforros. A CIGA representamos o sindicalismo de base, un sindicalismo asambleario, alternativo, que ten demostrada unha longa traxectoria histórica de firmeza, de coherencia, de confronto co poder e de non integración no sistema. Por iso, neste momento, chamamos a non cair na resignación nin na pasividade, na desmobilización ou no sindicalismo do pacto social que cada día nos sorprende máis, aínda que parece mentira, ao terse xa convertido nun colaborador leal e permanente do Partido Popular, como demostran os recentes acordos, tanto os que teñen a ver co salario mínimo interprofesional como da mellora do emprego público, cos que están legitimando o avance deste modelo escravizante de reforma laboral e de políticas neoliberais do goberno. Pero ao mesmo tempo que afirmamos isto, o que somos nós e o que temos que facer, tamén queremos facer unha consideración e unha chamada a que debemos non relaxarnos e a ser un instrumento e a seguir sendo un instrumento reivindicativo, útil e capaz, que temos alternativas e solucións, que convertimos a conflictividade social en organización e incluso elevamos a que se constitúa con ilo poder popular para defender os nosos intereses como clase e como pobo galego. Que damos pasos firmes por ser un maior referente nación feminista da clase traballadora galega, pero queremos ter máis capacidade de combate para máis conquistas dos dereitos das mulleres. E a loita pola recuperación dos nosos dereitos laborais e sociais, que hoxe a nosa prioridade, pasa por ese grande desafío, como dixemos o pasado 10 de marzo, día da clase obreira galega en Ferrol. E é a de que temos que intensificar o noso traballo e a toma de iniciativas, de novas iniciativas mobilizadoras, empresa a empresa, convenio a convenio, concello a concello, comarca a comarca da nosa nación, tendo sempre moi presente que é a loita da clase traballadora, é a loita do pobo galego a que continúa a ser, como foi sempre, o elemento decisivo para defender e conquistar dereitos e políticas alternativas para facer avanzar a nosa reivindicación que hoxe pasa porque na Galiza teñamos emprego, salarios e pensións dignas. Ánimo, adiante, viva o 8 de marzo, viva, viva o 10 de marzo, viva, viva Galiza ceibe sen explotación. Viva.